30 millóns de euros en axudas van ser destinados por parte do Goberno Central á actividade pesqueira. Pola súa redución e suspensión, o obxectivo do Goberno é facer chegar de forma urxente liquidez para o que acorta os prazos ao máximo. A Delegación do Goberno informou da convocatoria de axudas por 30 millóns de euros por suspensión ou reducción da actividade pesqueira. Trátase dunha liña de axudas do Executivo Central publicada no BOE de hoxe, polo que mañá abre o prazo de solicitude que durará 15 días. O obxectivo é facer chegar de forma urxente liquidez ao sector pesqueiro. Por isto, esta liña de axudas conta con prazos acurtados ao máximo para asegurar a plena eficacia e efectividade da medida. A delegación destacou o compromiso do Ministro de Agricultura, Pesca e Alimentación para impulsar esta medida. Trátase dunha iniciativa crucial para Galicia, dada a importancia do sector da pesca na comunidade, segundo sinalan. A condición é que houbera unha reducción ou suspensión da actividade pesqueira de alo menos 10 días consecutivos entre o 16 de marzo e o 31 de maio.